eficacia, así como renta por bien común o concello de Ourense. E por imperativo legal, prometo, por la mía conciencia e honra, cumplir con fidelidade as obrigas do cargo de concelleiro procedente do Concello de Ourense con lealdade para o rei e guardar e facer guardar a Constitución como norma fundamental do Estado. Conforme ao mandato das veciñas de Ourense e a Asamblea de Ourense en Común, comprometo-me a elevar os principios de participación e transparencia, así como a loita polo ben común ao Concello. E por imperativo legal, prometo, pola miña conciencia e honra, cumprir con fidelidade as obrigas do cargo de concelleira do excelentísimo Concello de Ourense, con lealdade a el Rei, e guardar e facer guardar a Constitución como norma fundamental do Estado. E a Asamblea de Ourense Común, comprometo a elevar os principios de participación e transparencia, así como a loita polo ben común ao Concello. E, por imperativo legal, prometo pola miña conciencia e honra cumprir con fidelidade as obrigas do cargo de concelleiro do excelentísimo Concello de Ourense, con lealdade a el Rei e guardar e facer guardar a Constitución como norma fundamental.